Bueno, son Alberto de Manso Restaurante. Abro en 2012, despois dunha trayectoria, bueno, por distintos restaurantes, uns mellores, e, e vivía bastante ben. A verdade é que nos últimos anos, por, solo por currículum, xa me tiña bastante boas ofertas de traballo e a, a necesidade de abrir non era algo que eu me planteara, non? Non me planteaba nin o meu restaurante, o meu gastrobar, nada. Sigo aquí nunhas vacacións e dous colegas de toda a vida me convencen para pillar o que no seu momento foro a Nexo Vilas, local emblemático da capital aquí en Santiago. Durante 34 anos foi restaurante, chegou a ser un gran restaurante reconocido a nivel nacional, co gran hándicap de que abres dentro un local emblemático. ¿no? Ven un chaval como a min, con ideas, bueno, pues non de todo acertadas, a un local con a clientela feita durante 30 anos. Chocamos con todos, desde o primer día. Pero que é curioso é que eu xa choquei con meus socios o día antes de abrir, cos que en ese momento eran os meus socios, porque a oferta que eu xa planteei non era a que les buscaban. Sí, e jode decilo, pero é a, a realidade. Dime, nós no, nos queremos un, un sitio de fazer chuletóns. E digo, e decido, moi non? A día 8 de, de marzo, despois de haber deixado unhas distintas ofertas noutros sitios, pois bueno, digo, por si hai que fazer chuletóns, fazemos chuletóns. E así empezamos. Eh, a oferta non me gusta, o que fago menos, o equipo que teño, por mala suerte, carga cas miñas culpas de estar facendo algo, algo que non che guste, no que non crees. E así estamos dous anos, ata final de 2013, no que despois de dous desastres de Navidades, ves que tens un furado importante no? que asumir e demais. Isto tamén é unha realidade, fai pouco falaba de dos fracasos e demais, isto casi era un fracaso. De feito, hasta julio deste ano, casi foi un fracaso. No? En En 2014 plántome e digo, bueno, se si seguimos así, eu voume, deixo, deixo por polo menos a cociña, en máis de alguén que queira facer este tipo de oferta, que bueno, que non estaba mal, que non estaba dando para vivir, e tamén chegas ao punto de que tens que creer, inda que sea un pouco no que estar facendo, ¿no? porque é jodido levantarse todos os días e que sea reixa o teu local, a que teñas que levantar e non ter ganas de meterte nesa cociña. ¿no? Eu levo nunha cociña 13 anos da miña vida, ¿no? agora, Eh, planteo iso un cambio de oferta, planteo iso un cambio tamén porque me chovían as críticas, igual que a Gorka, <laughs> porque ves que unha trayectoria profesional boa e che din que, joder, que coño fai un tío que ha pasado por aquí, por aquí, por aquí, haciendo chuletones e entrecots, pues, pois algo tan sencillo como vivir e, e creer nun negocio, non? Eh, temos dous espacios neste local, un é o bar, outro é o restaurante, en ningún momento me apetece traballar como bar normal, co cual a oferta do bar enfocase algo de picoteo e de tapas, todo o mundo me decía, con esta pedazo barra que tes, como non faz pinchos, porque non me apetece. E eu empezase a enfocar en 2014 hacia algo máis gastronómico, non? Isto non é ni mellor, nin mellor ni peor, é simplemente o que me apetecía a min e algo no que ningún dos meus dous socios creía moito, non? Cae no seu primer reconocimiento, a min nombran me xunto con, neste caso, con Gorka, en ese momento, como un dos cinco cociñeiros eh, candidatos ao premio do Fórum eh, de aquí de Coruña, Co cual, cre ves que xa, jode, pois mira, este cambio está merecendo a pena e en, e en canto termina este 2014, cerras un ano super positivo. Quizá, eu non entendo tanto de números, eh, se o mirabas, digamos, como empresa non era tan positivo, pero a nivel mediático e como cociñero si estaba facendo algo que realmente me gustaba. Os que en este impasse de tempo foron clientes do meu restaurante, creo que vira unha pequena evolución. E en 2015... Eh, chegan á miña vida eh dúas persoas que, bueno, que xa levaban nela desde o principio porque son os dueños do do local que eu ocupo, ¿no? Me propoñen eh asociarse comigo, xa que xa que estamos replanteando un cierre dun negocio que aparentemente funciona, e eu o primeiro que digo é que vale, fagamos o que fagamos, eu quero facer o que a mí me apetece, que cociñar á miña maneira, nin máis nin menos, é dicir ese non é nin mellor nin peor. De facer o que che gusta, no que ti te formaches e claro, tamén hai que ter en conta que estamos dentro dun de local emblemático co cual hai que cambiar a estética dese local acometemos unha reforma que foi en agosto deste ano e empezas, digamos, casi de cero ¿no? unha nova relación empresarial Aonde vou con todo isto? non fagades negocios con amigos <laughs> porque cada un ten os seus intereses e ao final, ainda que sea máis frío a relación empresarial sempre é máis real ¿vale? porque ti tes o teu punto de vista e, e cada un ten o seu e todo se basa en que se si o negocio dá, ti podes facer. Se si o negocio non dá, ti non podes facer, é eh? así de claro. Eh, planteámonos entonces eso, hacia, hacia onde queremos tirar, no? e Bueno, parece ser que este formato que temos ahora, as imaxes son eso, de 2012 e 2015, ¿no? como cambiou un pouco o que é o espacio manso, como cambiou eu tamén, estou feo, pero bueno, e como cambiou ese bar, no? Eh, Seguimos mantendo unha parte de esencia da primeira oferta, xa que creo que tampouco estaba tan mal. No? Eh, e tes eses clientes que veñen desde o principio, que tamén tes que conservar. Ao fin e ao cabo, o que fai que tistes aberto son os teus clientes. Non é que o fagas eh, que seas el último grito en facer de construccións, nin seas o cociñeiro de churrasco do pueblo. É decir, si tes clientes, tes negocio, se si non tes clientes, non tes negocio. No, eh, no meu caso, ahora mismo, sinto me cómodo, cociñando... Eh, sinto que si mereceu a pena arriesgar en 2012 e abrir algo, aínda que eu non o buscaba. Eh, todos os compañeros que vin hasta agora din que era casi unha necesidade, era casi unha forma de vida. No? Eu, sinceramente, ainda a día de hoxe, penso moitas veces por que montei un negocio, se eu vivía moi ben antes de montar un negocio. No? E é verdad. Eh, pero, bueno, tamén te das conta de que moitas veces atopas ese hueco no? que, que parece que cada vez encaixas máis e, e tes algo que ofrecer. No? En este caso, pois, creo que a cociña de manso ahora, pues bueno, empeza a dar un pouquiño que falar. Eh, en enero deste de ano teño a oportunidade de, de ir a Madrid Fusión, nos acaban de nominar como Cociña de Revelación Madrid Fusión 2016, xunto con outros grandes cociñeiros, ojo, aquí non hai nada ganado. <laughs> e, bueno, pouco a pouco vas cumplindo objetivos e te vas eh, liberando un pouco dese lastre de abrir un local emblemático, de eh, dar unha oferta que non che gusta, e de, e de non cumplir con as expectativas marcadas. Que, ojo, as expectativas temos que marcar a nos mismos. É dicir, eh, eu non podo abrir a reixa pensando que hoxe vai a vir alguén e vai a decir, joder, que malo faz. Non. Se si eu estou facendo mal, eu me teño que dar conta de que eu estou facendo mal E se eu estou facendo ben, tampouco teño que querer de todo que eu estou facendo ben, porque se non hai un problema, decir, non vas a evolucionar. No? E é importante saber cambiar e saber adaptarse. No? Eu decía antes que, non vou falar de números, non vou falar de platos, porque ao final eu son unha parte que cociña, pero tamén son esa parte que empezou de maneira dunha unha forma que non lle gustaba moito e ao final agora pois, está facendo algo que no que se sinte feliz. Eh, manso, eso, dous espacios. Eh, bar, parte vital para o noso restaurante e bar, para o noso negocio, perdón. Pero non é un bar como tal, abrimos a unha do mediodía, pechamos ás 4 da tarde, abrimos ás 8 e media da tarde e pechamos ás 12 da noite claro, cando dices alguén que tes un bar que abre unha do mediodía, dinxe que faz? Pois, bueno, un pouco ese acotas a esas horas, tamén o personal que necesitas para atender ese espacio, e como eu nunca fui un, claro, eu sempre fui un cociñeiro de restaurante, entonces ter un bar implica che que coño fago para o bar. Pois, esa oferta parteu do, do restaurante, Acórdome que empezamos e non había, non había carta, o único que se servían no bar eran viños por copa, mentre a xente esperaba para comer, e ao final daste conta que tens un espacio maravilloso de 140 metros cuadrados desaproveitado. Non? A día de hoxe, se non me equivoco, anda en torno a un 20 ou 25% da facturación bruta do mes, co cual é unha parte super importante para nós e que traballamos cada día para, para ofrecer un pouco máis. ¿no? Eh, e como restaurante, bueno, eh, esta reforma, eh, o primeiro obxectivo era acortar para mellorar, é dicir, pasamos de casi 70 cubertos a 40 para ofrecer unha mellor calidade de servicio. Un chaval que é importante, que era un extra, que viño ao final de semana, pasou a ser o jefe de sala de más o restaurante, un tío que fala perfectamente francés e inglés. Digamos que en ese momento non vías as cualidades da xente que tiñas ao teu alrededor, no? e empezamos a dar un pouco esa importancia ao equipo que te rodea. No? Empezamos un equipo grande e tivemos lo que reducir, porque nos obligou a toma de malas decisións, a, a fillos da crisis, como dixo Javi Olleros, eh, e eu me cheguei a ver solo na cociña, en 2013 quedei eu solo cun tío na pica, e estaba Dani, que fora meu socio hasta este momento, solo fora con un chaval que viña destra para o bar. É dicir, un local no que unha media de 130, 140 persoas comían cada fin de semana, se estaba levando por dúas persoas. Acabamos queimadísimos. Queimadísimos. E que era, dicías, bueno, e para isto montei un negocio, non? Pois pues, E aparte que era eso, ¿no? Estabas eso facendo algo que non te gustaba. Pouco a pouco empezas eso a daria a volta e bueno, a día de hoxe somos cinco personas en cociña e catro en sala. Eh, un, digamos, eu deixo que a sala se mova libremente, non me meto un, absolutamente en absolutamente nada, eu digamos que digo que o que me gusta, ¿no? Hacia, hacia o cliente e Álvaro, en este caso, que o transmite e o transmite genial. En cociña teño unha persona moi importante que é Andrea, que leva dous anos comigo de, digamos, de, jefa, de segunda jefa de cociña e todo o equipo se gestiona así. Non hai partidas, odio as partidas, non hai nada estático. Cada día chegan e lle fago anotar a mis ampliar unha libreta a cada un e regalei unha. E se unha teña anotada, lle cambio as libretas e a dou aos outros. O outro día fixe non foi un cristo, de feito non chegamos nin a mis amplas, pero bueno. Son cousas tamén para que todos sepamos facer de todo, non? E eu cada vez tamén aprendo un pouco máis a gestionar esos equi a ese equipo e a ser eh en... joder, dicilo, pero tens que ser empresario tamén, é dicir, ti que saber o que estás gastando, como estás gastando, se si estás generando ou non algún tipo de beneficio ou se si te estás afundindo, ¿no? Hai que saber tamén escapar a tempo, non? Antes de E bueno, esta é a miña experiencia como como emprendedor. Eh Sei que a Portas para Fora parece super bonita, pero bueno, xe, digamos que me abrin un pouquiño e todo este periplo de tres anos que, no que levo metido, pois foi así. E neste momento, expectativas, lógicamente todas. Has de ser un bo restaurante, has de mellorar día a día, has de garantizarlle aos nosos clientes un servicio óptimo, unha sonrisa, é, decir, é importante chegar e que te atendan con unha sonrisa, eh, mellorar cada día en todos os aspectos, digamos, humanos, gastronómicos e demás, e formarse, que é o importante. Eu teño 29 anos, quedame moito por, moito por formarme, e, e xa vos digo, unha casualidade que foi o empezar algo con amigos, ao final se convirteu en, en algo empresarial, non? que era realmente no que se trataba ao principio, pero sí é certo que por inexperiencia eh, empezas algo que non sabes moi ben como pode acabar. Ahora, por sorte, pois, vai indo según o marcado. Non sei como vou de tempo. Sí? Sí. É que non sei que máis contar. A cociña de Manso é unha cociña de mercado, unha cociña próxima, abastezome pois, da plaza Abastos, produtores locales, non me cerro en banda a ningún tipo de producto, sempre en temporada. gústame, pois como nos gusta a todos os cocinillas, non? ter o último aparato en cociña, desarrollar eh, os teus platos, sentir que algo é propio. Ojo, a ver, aquí non estamos inventando nada, porque a día de hoxe eh, casi todo está inventado e eu creo que non tampouco son eu aquí o, o erudito que vai a volver a sacar técnicas ni historias pero si sí é certo que che gusta que a xente veña e polo menos eh, vexa que hai algo personal detrás de cada plato no? Eh, é difícil, é super difícil cociñar unha persona para o gusto de 300 clientes que casi atendemos cada si... Eso, 300 clientes por semana, 200 e algo. Eh, é moi difícil. E moitas veces, teste que, adaptar a críticas, como é lógico, non todo gusta, e cando ves unha crítica che repatea, e o que decía Jorge, que redes sociales e demais, non, a veces é moito mellor dez minutos e, e, ou incluso dez horas, e esperarte a contestar e tal, nunca fixemos publicidade, Eh, Twitter de Facebook bueno, Twitter, Facebook e Instagram teño desde fai un ano nin eso é dicir, un ano e medio bueno, Facebook tiño pero non utilizaba e para o restaurante le vou utilizando, creo que ningún ano, de feito a primeira vez que me dixeron aí estás en Twitter, eso que é. E isto foi no fórum, é decir que tampouco foi fai tanto, sí. Eh, porque non o como algo necesario, cada vez si é máis, chegas a máis xente. E despois todo o tema eh prensa, publicidade e demais, creo creo no boca a boca e creo que a nós tamén nos veu ben, xa que a primeira etapa de Manso, que esta para mí xa é unha segunda etapa, eh non era a máis bonita para min tamén, eso, que quedara como algo máis discreto, máis gardado e, e que ahora eh, que enveña, ojo, non vos esperedes tampouco a panacea, vale? Un sitio onde hai días que o facemos moi ben e hai días que fallamos, pero que ahora si, bueno, o si, boca a boca dounos, dounos un pouquiño a, a razón, no? De, oye, as cousas con calma e demás, no? Eh, futuro, pois pues eu espero seguir vendo máis ou moitos anos. Non temos idea de abrir novas, novos proxectos, polo menos por ahora, eh, si consolidar este aquí en Santiago, que nos parece, ademais, estamos na zona nova, que iso é importante para min, é dicir, o marco onde donde te sitúas condiciona o tipo de cliente que vas a atender, Parece que en Santiago todo se centraba na zona bella e en 2012 que tres locos, como me dixeron, quen serán os locos que foron a abrir o que eran eso vilas, pois un deles está hoxe aquí e e creo que foi un acerto abrir donde abrimos porque creo personalmente que a zona nova de Santiago necesitaba un restaurante tamén. E todo este cambio hacia o que ahora manso eran as miñas ideas desde o principio de ter un restaurante na zona nova. E ¿no? eh, y non sei, pouco máis.